Visibilizar as persoas con dano cerebral. Este foi o obxectivo fundamental da travesía que se celebrou a fin de semana na praia do Preguntoiro en Vilaxoán. Este tipo de proxectos de inclusión incrementa a visibilidade, incrementa o coñecemento do dano cerebral e fundamentalmente dar a coñecer á sociedade en xeral que máis aló do dano cerebral pódense facer moitísimas cousas, pódense facer moitísimas actividades que normalizan a vida das persoas con dano cerebral. Na organización desta travesía nado a Federación Galega de Dano Cerebral contou cun cómplice moi especial. A entidade Arousamán tamén se sumou ao proxecto. Nós somos o Arousamán, somos unha asociación que nos dedicamos a dar visibilidade ao daño cerebral dende o ano 2015. Levamos facendo travesías cruzando do Grove a Ribeira para demostrar o difícil que é vivir e convivir cun dano cerebral. Pouco a pouco, fomos juntando con Fegadaz, pois naceu a oportunidade de facer magia, hoxe aquí na praia. Na cita participaron 80 nadadores. Foi 100% inclusiva, xa que entre eles había persoas con ese dano cerebral que nadaron todas xuntas, sen distincións. Se o visibilizamos todo, pois é moitísimo máis sinxelo, porque ao final a xente síntese integrada, é iso o que quere, non que os vexan dunha maneira rara, que se sintan integrados, non? Son moito máis que o seu dano cerebral, son personas. Esta travesía nado polo dano cerebral contou co apoio das administracións, tanto Xunta de Galicia a través da Consellería de Política Social e do Xacobeo 21-22 como o Concello de Vilagarcía axudaron a dar pulo á convocatoria. Más en actos como este que une estos ámbitos tan diferentes y tan similares como son el deporte y la discapacidad, con los valores que conllevan de trabajo, esfuerzo, sacrificio y también de superación. Concienciando que temos que seguir defendendo a inclusividade. Inclusividade, ademais, nun xacobeo que para nós é inclusivo 100%. Non solamente era unha prova deportiva, senón que dar visibilizar pues este problema, esta circunstancia, ¿no? E nós desde o Concello de Vilagarcía estaremos sempre a favor de todo este tipo de actividades. Unha oportunidade perfecta para que as persoas con dano cerebral demostrasen do que son capaces.